este acto que, como todos los años, desde la Unión Comarcal hacemos esta ofrenda floral delante del busto de Pablo Iglesias y en celebración, bueno, coincidiendo con esta 1 de mayo, Día Internacional del Trabajo. Gracias a todos nuevamente. En primer lugar, voy a dar paso al portavoz municipal del Partido Socialista, José Ángel González Barquero, que nos va a dirigir unas palabras. Gracias. Vázquez. Ben, bons días. Bon días a todos e a todas. A verdade é que faiseme difícil falar cara ao sol, pero vou intentar. Ben, que as miñas palabras sexan de apoio e compromiso cos traballadores e coas traballadoras de Linorsa. Traballadores e traballadoras que levan semanas, meses, sin cobrar o salario que lle corresponde. Que levan semanas e meses sin cobrar por culpa dunhos empresarios que sí cobran do Concello, pero despois das malas prácticas levadas durante todos estes meses, son incapaces de estar á altura das circunstancias. Traballadoras e traballadores que non cobran por a deixación nas súas responsabilidades do alcalde e do goberno do Partido Popular ao frente da nosa cidade. Porque as traballadoras e os traballadores de Linorsa desenvolven todos os días o seu traballo. Todos os días deixan as instalacións e os colexios públicos onde despois van os nosos fillos en perfecto estado. E como dixen, mentras a empresa cobra a fin de mes, o goberno municipal é incapaz de exixirlle á empresa que asuma as súas obrigacións cos traballadores e coas traballadoras. A situación de Linorsa, o conflito de Linorsa, é unha síntesis de como o Partido Popular goberna a nosa cidade, goberna Galicia e goberna o noso país. Primeiro están as empresas, os empresarios. Despois veñen os traballadores. Primeiro cobran as empresas. Despois xa veremos se as empresas lle pagan aos traballadores. Primeiro se fai unha reforma laboral que contenta a patronal. Despois xa veremos se as empresas manteñen os postos de traballo e contratan os desempregados. Primeiro recórtanse os gastos en sanidade. Despois xa veremos se hai diñeiro para pagar as mediciñas que loitan contra a hepatitis. Primeiro se recorta, se lle quitan funcións e competencias aos concellos e despois xa veremos se se poden atender ás necesidades e as demandas dos cidadáns. Este é o orden de prioridades da dereita. Este é o orden de prioridades dos gobernos do Partido Popular. E contra eso nós temos que rebelarnos. Temos que rebelarnos contra gobernos que están de costas aos cidadáns. Temos que rebelarnos contra gobernos que pretenden que a factura da crisis económica a pague a clase traballadora. Perdón. Temos que rebelarnos contra gobernos que fan bandeira da austeridade, esquecéndose dos máis necesitados, esquecéndose dos desempregados, esquecéndose dos marxinados, esquecéndose dos refuxiados, esquecéndose dos que están ao borde ou xa na exclusión social, esquecéndose das familias con problemas. Contra eso temos que rebelarnos. Contra eso temos que rebelarnos, compañeiros e amigos. Temos que rebelarnos tamén contra o falso economicismo. Ese economicismo da receta única. Ese economicismo que solo sabe falar de gastos e non de inversións. Que non fala de inversións en sanidade, de inversións en cultura, de inversións en educación,
de inversións en servicios sociais. Ese falso economicismo que impregna as institucións. Ese falso economicismo que só sabe falar de eficiencia. E se olvida tamén da equidade. Porque sí, compañeiros e amigos, na mente dos vos xestores públicos tamén ten que estar o obxectivo da equidade. E contra todo eso temos que rebelarnos. E temos que propiciar que chegue o cambio ás institucións. Porque na ortodoxia da economía tamén existen políticas axeitadas para gobernos de progreso, para gobernos de cambio. E como podemos rebelarnos? Pois como sempre fixemos os socialistas, ca palabra, co discurso e coa acción. Cun discurso que chegue alto e claro aos cidadáns, que os cidadáns nos escoiten e que os cidadáns comprendan cal é a nosa mensaxe, pero tamén coa acción ao carón dos máis necesitados, cunha acción tentando de moverse para resolver os problemas de eses colectivos. En esta estrategia é vital, é fundamental a unidade de discurso e a unidade de acción. Xuntos, compañeiros e amigos, somos fortes. Xuntos somos quen de cambiar eses gobernos e de levar o cambio ás institucións, porque ninguén se esqueza, os únicos que podemos levar o cambio, as únicas forzas de cambio neste país, de cambio real, somos nós. E aí está o noso reto. O noso reto está nesa unidade, porque sin unidade dificilmente lle poderemos dar resposta ás necesidades e ás demandas da sociedade. Hoxe celebramos o 1º de maio, o Día Internacional dos Traballadores, día de festa, día de reivindicación, pero tamén día de compromiso. Temos diante de nós dúas campañas, dúas citas electorais. E podemos afrontalas de diferentes maneiras. Podemos afrontalas sin máis, tentando de pasar o trámite. Pero tamén podemos afrontala con forzas renovadas. A forza que se necesita para gañar as eleccións. Os cidadáns están pendentes de nós. Están pendentes de que demos as respostas axeitadas, pero tamén están pendentes do noso compromiso. Do compromiso cos seus problemas. Do compromiso cos problemas reais da cidadanía. Nas nosas mans están os cidadáns expectantes. Temos que aprender da historia, pero mirando o presente e o futuro. E repito, nas nosas mans está ter altura de miras. Viva o 1º de maio!